Mister, como estamos? Felicidades polo resultado tido na xornada pasada, nun encontro que non era nada fácil pola gran cantidades de baixas e xente que xa, pois cumpía ciclo. Fálanos un poquinho do encontro do Arteixo, como viches ti xa ahora máis en frío. Boas tardes, moitas grazas. Un moi bo partido. A verdade, tiñamos falado de que, aínda que tivéramos baixas, íbamos a sacar un moi bo 11. Eu creo que fomos superiores, tivemos moitas ocasións. É certo que eles na primeira parte teñen unha moi clara, pero ao fin e ao cabo xogamos con moita personalidade, sometimos ao rival, tivemos 3 ou 4 ocasións antes do primeiro gol. A fin e ao cabo despois puxémonos 2-0 e apenas sufrimos, xogando con 3 xuvenís, creo que debutaron, con Hugo, con Sergio Prieto, con xente moi xoven, 19 anos. Tiñamos un banquillo que a verdade creo que Manu Vilariño era o maior e ten 20 anos. Entonces, moi contentos. Xa, indiferentemente do encontro do outro día, sí que é certo que o Estradense, a plantilla en sí, é moi xoven. É dicir, o xogador máis maior ten 32, 33 anos e iso nunha plantilla en terceira división é moito notar, porque quere dicir que hai moito futuro neste club. Sí, a verdade é que se conseguimos dar continuidade a este proxecto é evidente que hai moito futuro, hai moito xogador de 23, 24 anos, sobre todo esa xeneración que sempre falamos que pasaron todos de idade de sub-23, Lubi, Mella, Landeiro un ano máis xoven, Fuentes, hai moito xogador desa idade e logo temos moito xogador sub-23. Entonces, claro, eso fai que a verdade é que a plantilla xoven, Ángel é outro xogador desa idade, xa hai moitos de 24 anos e despois temos moitos sub-23, entonces, hai futuro. Xa poñéndonos un poquinho máis en situación, mañán visítanos a priori o mellor equipo da categoría en plantilla e o que xa se fala de que é o claro candidato a ganar o campeonato, aínda que non é nada fácil, mesmo se ve que no mellor equipo da categoría costoulle moito arrancar porque esta liga é moi complicada. Fálanos un pouco como vichedes vos durante esta semana o Arosa nos vídeos, como enfocade o encontro. É un moi bo equipo, moito presupuesto, a realidade, ten moi bons xogadores con moita experiencia, moitos en segunda ref, xogadores de moito nivel de terceira. É un proxecto para gañar a liga, non só para estar en playoff. Pero, ten que conseguilo, é difícil, non é fácil, vai ter que loitar moito. É certo que se ten un nivel alto, o máis seguro é que este en primeiro ou segundo posto. Teñen moito nivel, esa é a realidade. Teñen moitos xogadores que poden decidir o partido, o risco que podemos correr. Eso sí que é certo, pero a ilusión ao club, os xogadores nadie lla quita. Xogar contra xogadores de primeira ref como pode ser Manuel Romay, Javier Rey, que chegou a xogar en segunda división co Lugo. Obviamente, sí que é certo que son xogadores dunha categoría superior, pero que o Estradense ten que ser como un plus añadido. Sí, é un partido para disfrutar, un máis, é para disfrutar porque o estamos facendo moi ben, o están gañando no campo, merecen disfrutar este tipo de partidos. Estamos sendo moi valientes, estamos sendo agresivos, o que dixemos desde o principio non vamos a cambiar nada. Se queren gañar van ter que facer un moi bo partido, e se veñen aquí e fan moi bo partido son mellores que nós, pois daremos a man, pero nós temos que estar o noso, nós se o facemos ben, vamos a ser un equipo moi complicado para Arousa, pero, temos que estar ben, e despois a partir de aí a ver que fan eles. Sei que son situacións totalmente diferentes, o que ven a ser pretemporada e temporada, totalmente diferente. Os equipos ahora mismo xa están todos rodados, ao final en pretemporada non sacas toda a túa artillería nin xogas coa mesma intensidade, pero ben se debe xogar un Estradense contra equipos como Pontevedra, que ahora mismo están en segunda ref líderes, contra o SD Compostela, que sí que é certo que arrincou mal, pero xa ahora estáse poñendo na posición que por plantilla se merece. É un equipo, o Estradense, moi complicado para equipos fuertes. Sí, é evidente, ao fin e ao cabo os números están aí.
somos un equipo moi complicado, e a xente, os partidos que perdemos, bueno, hubo moitos que non o merecimos perder, é a realidade. É certo que outro día quizás Ourense foi, non é que fora moitísimo millor, pero foi un equipo máis serio, máis, bueno, xogou quizáis un partido moito máis serio que a nós, pero hubo momentos que o pasaron mal. E a Arousa mañán vai pasar o mismo, vai non pasar mal en certas circunstancias. Que pasa? Bueno, temos que estar finos, temos que estar, que as vigilancias defensivas teñen que ser boas, temos que ter cuidado cos seus xogadores de ataque que son moi rápidos e bons. Bueno, temos que estar finos con balón, porque eles son xogadores que están habituados a apretar. Pero como ben dís, a fin e ao cabo, xa xogamos contra equipos que son mellores que a Arousa e competimoslle ben, é o que temos que pensar. Temos que pensar que contra esos equipos, cando nós estamos ben, sufriron, e o Pontevedra aquí sufreu en momentos, o Compostela sufreu moito, o Bergantiño sufreu. Entonces, bueno, é o que nos temos que agarrar e o que temos que pensar. Xa para rematar, vamos a falar un pouquiño dos xogadores que se están recuperando. Coméntanos como está sendo a progresión tanto de Caraván, Juanín, Jaichenko, todos os demais xogadores que se encontran ahora mesmo na enfermería. Bueno, recuperando non recuperamos a ningún, pero é certo que, bueno, están evolucionando un pouco. Juanín empezou a adestrar xa co grupo, que prácticamente desde que se lesionou na xornada 1 adestrou solo 2 días, está empezando a ter un pouco de contacto co balón. Jaichenko parece que vai ese esguince vai algo mellor, pero bueno, non sei se van a estar para a semana, senón me refiro a Jaichenko, Juanín xa nada, pero bueno, esperámoslos para despois de Navidade, que a verdade nos fan falta gañar efectivos para entrenar, para non só para xogar, é que temos que ter número, porque bueno, a verdade é que nos entrenamientos notase. Xa, última pregunta de todas, quero que lle envíes un mensaxe á afición, porque xa non solamente é un gran partido que se pode disfrutar en terceira Ref, que partidos así hai que disfrutalos, senón que é o último partido do ano e non sei que lle queres dicir á afición para animala. Pois que veña ao campo, que disfrute do himno, que a verdade é unha pasada, nos acabamos de velo en primicia, que disfruten, que veñen, que disfruten de todo o que estamos a facer, o clube. Intentaremos xogar o mellor posible, intentaremos ser valientes, intentaremos ser agresivos, que lles gusta, non nos vamos a arrugar, non nos vamos a meter atrás, e que veñan ao campo, que nos animen, nós vamos a intentar estar con eles o máximo tempo posible. Pouco máis, sei que vai pasar, a afición da Estrada é unha afición que nos momentos importantes está, sempre estivo, nestos 100 anos, non temos que mirar nada hacia atrás, vamos ir para diante todos. Moitas gracias. A ti.